con un tema que, bueno, é un pouco, supoño que todos os que estades aquí sodes grandes mestres da meditación, supoño que estades todos xa avanzados nesas técnicas, e, por lo que vexo, sí, vexo un sector un pouco escéptico. Bueno, pues nos descubrimos algo, se hai algún científico na sala, que me consta que hai por lo menos 3, que nos disculpen o atrevemento, pero nos descubrimos ou intuimos que a nivel que se podía chegar casi ao mesmo sitio a través da meditación que a través da ciencia, e nos descubrimos que a nivel subatómico basicamente o que somos espazo, ¿no? Temos máis dentro que ver co universo do que pensamos. Entonces dixemos, bueno, pues fagamos un tema onde podamos explorar a nivel interior, a nivel subatómico dentro de cada un de nós que hai dentro, pero os 3 a vez. Pues, o que nos quedou este tema que ven a continuación, que se chama o espazo interior, e que lóxicamente nunca é igual, porque nós tamén somos diversas e distintas, vale?
Manuel Gutiérrez no piano, Manuel Gutiérrez. Hilar Legido en la batería, Hilar Legido. Soy Jacobo Martínez, somos un rato, gracias.